O Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza conta xa cun novo espazo para formar o seu alumnado. Trátase dun laboratorio de servizos 5.0 que conta con toda a tecnoloxía para recrear situacións reais de traballo. Un laboratorio vocacional para despertar as vocacións dos alumnos que estudan neste centro. Será para alumnos de segundo curso, porque xa terán unha formación previa. Aquí veñen a innovar, a crear, a inventar. E tamén está enfocado para todo aquel profesional que queira formarse máis aló do que aprendeu ou do que aprende na súa propia empresa. Aquí demos ferramentas, maquinarias que habitualmente non se encontran nas empresas. Neste espazo, o profesorado e alumnado poderán botar man de ferramentas como a realidade virtual, a intelixencia artificial aplicado ao maridaxe, estacións de barismo, sumillería e mixioloxía ou espazos de show cooking. Todo pensado para formar os profesionais do futuro. Nos ciclos tratamos varias especialidades, tratamos cafetería, tratamos cotelería, tratamos restaurante, tratamos humillería. Entón, con esta especialidade o que queremos é que eles vayan máis encauzados e máis centrados hacia o seu futuro. Os primeiros en formarse foron os profesores. Participaron en diferentes xornadas para saber como incorporar ao ensino estas novas ferramentas. Que estamos en el camino con el camino correcto, que hay que seguir incentivando estas iniciativas y sobre todo para mí es súper inspirador y es un buen detonante que el propio profesorado esté continuamente actualizándose y con ganas y hambre de aprender para luego trasladarlo a las generaciones futuras. Con este laboratorio de servizos 5.0, o Centro Pontevedrés dá un paso máis no seu traballo para que o persoal de sala sexan recoñecidos como profesionais altamente cualificados, con habilidades técnicas e competencias humanas fundamentais para ofrecer unha experiencia de calidade. Consideramos que a profesión de camareiro ou camareira non está o suficientemente recoñecida, pero este laboratorio é para especializar aos alumnos e aos profesionais que hai nas empresas e darlle moito máis valor á nosa profesión. Nosotros somos la garantía de transmisión del trabajo de tantas personas que participan en una experiencia gastronómica, entonces representar a todos esos diferentes colaboradores y segmentos requiere mucha información y mucho conocimiento. También tenemos que dejarnos llevar por esa magia que nosotros tenemos, por comunicar, por hacer al cliente sentir como en casa y sobre todo saber diferenciar quién quiere comer o cenar y que le dejen en paz y quién realmente quiere saber. A iniciativa Servizos 5.0 foi desenvolvida xunto aos Centros de Excelencia en Hostalería San Cristóbal de Gran Canarias, Hurtado de Mendoza de Granada e Camino de Santiago da Rioxa.